Benvidos a nosa canle da natureza. Sí, benvidos a canle de Curro e Pancha. Sí. Hoy que creo que nos toca a reproducción das plantas. Sí, a reproducción das plantas, porque xa sabes que sin as plantas, pois a nosa vida non existiría. Sí, e ademais isto de falar de plantas me está ocurrindo un chiste boísimo. Ai, no, por favor, que sí, que está moi ben. Que van a pensar os nosos amigos? Que está moi ben. A ver, Pancha, tú sabes cal é a planta que camiña? Pero si todo o mundo sabe que as plantas non se desprazan, Curro. Que sí, que esta se despraza. Ai, a ver. A planta dos pés. Bueno, que chiste máis malo, como sempre. Bueno. Amigos, imos a comezar co tema, veña. Imos. Pois imos comezar recordando que as plantas poden ser inferiores, como os mofos, ou superiores, que teñen raíz, talo e folla. Dentro das superiores, distinguíamos dous tipos, os fentos e as fanerógamas. Pois imos a ver a reproducción sexual. Como se produce? A reproducción sexual nas plantas prodúcese mediante as flores. As flores típicas pois teñen estas partes: o cáliz, que está formado por sépalos, e a corola, que está formada por pétalos. Os estames, que é onde está o pole, e o pistilo, que é onde está o óvulo. E estes dous son os órganos reproductores da flor. Moi ben. Pois, para que haxa novas plantas, necesitamos células masculinas, que están nos grans do pole, dos estames, e as células femininas, que están no pistilo. O pole ten que viaxar dun estame dunha flor ao pistilo doutra flor, da mesma especie. A esta viaxe chamámoslle polinización. A polinización realízase grazas ao vento, os insectos ou animais que poden levar o pole dun sitio a outro. O pole que chega ao pistilo adírese ás paredes e vai baixando ata xuntarse co óvulo. E así prodúcese a fecundación, formando un cigoto que acabará converténdose en semente. Esta semente, ao caeres ao chan, grazas a unhas condicións axeitadas de humidade, temperatura, poden acabar xerando unha nova planta. E a isto chamámoslle xerminación. Pancha vos explicou a reproducción sexual, pero vamos a ver eses outros métodos que hai da reproducción asexual. Por un lado, xa falamos das esporas, as que teñen os fieitos, pero tamén podemos distinguir os bulbos. Seguro que coñecedes, por exemplo, as cebolas ou os allos, que é a parte inferior dun talo que vai envolto en follas e que non teñen clorofilas. Por tubérculos, como as patacas, que son un talo subterráneo que engrosa en algún momento e a partir de un poden sair varios. Rizomas, que son os talos que crecen horizontalmente baixo a terra. Das cales salen polas verticais, como por exemplo o xenxibre. Por estolóns, que son talos que crecen horizontalmente sobre o solo e cando lles medran as raíces forman novas plantas, como no caso de a morodeira, que deses froitos tan ricos, os amorodos. Algúnas plantas xeran froitos. O froito é o pistilo que vai engordando despois de que se produza a fecundación. Os secos, que teñen as paredes delgadas que secan co tempo, como os chícharos e as fagas. Nalgúns froitos secos, a parede é dura, como pasa nas landras ou nas abelás. Os froitos carnosos é onde o pistilo engrósase e volvese tenro e moi rico. É o caso das froitas que todos coñecedes, como as peras, as mazás. Os froitos poden conter moitas sementes, como os tomates ou as fabas, ou ben só unha, como os pexegos ou améndoas. Curro, sabías que hai plantas carnívoras? Sí, algunhas vin. Non te acordas daquela que tivemos na clase? Ai, pois é verdade, xa non me lembraba. Dábamoslle moscas de comer. Sí. Bueno, pois é que o outro día estive mirando e hai máis de 600 especies de plantas carnívoras. ¡Oh! Tremendo, verdad?
Pareceme moi interesante. Eu creo que poderíamos investigar e se queren os nosos amigos que nos axuden. Sí, xa sabedes. Si sabedes algo que destas plantas carnívoras, deixade un comentario ou mandándonos unha mensaxe, un correo. Sí, veña. Moi ben, pois resumimos a reproducción das plantas, que se poden reproducir de dúas formas. Cando non interveñen as flores de forma sexual ou cando interveñen as flores de forma sexual. Na sexual poden reproducirse por esporas, como por exemplo os fieitos, ou por tubérculos, como as patacas. Tamén poden reproducirse por bulbos, como allos e cebolas, por rizomas, como o xenxibre, ou por estolóns, como as plantas dos amorodos. Para falar da forma sexual, imos ver as partes da flor primeiro. Teñen o cáliz, que está formado por sépalos, a corola, que está formada polos pétalos, os estames, que son as células masculinas, onde está o pole, e o pistilo, que é onde están as células femininas, os óvulos. Prodúcese primeiro a polinización, que é, por exemplo, cando un insecto ou outros animais ou o vento levan o pole ata ao pistilo das flores. Ali prodúcese a fecundación e, como resultado, poden producirse sementes ou froitos que teñan sementes. Logo, as sementes caerán ao chan e prodúcese a xerminación, que darán lugar a unha nova planta. Bueno, pois ata aquí o noso vídeo sobre a reproducción das plantas. Sí, ata aquí o noso vídeo. Xa non contamos máis chistes, que si non se me enfada. Mellor, por favor. Bueno, Si vos gustou, xa sabedes. Sí. Dadelle a gústame. Iso. E veña, ata a próxima, guapis. Chao, churruscos.